estar de nuevo dando aulas aquí en la facultad y agradecer a José Luis Forneiro de la Facultad de Filología la invitación a participar en este ciclo de conferencias sobre Menéndez Pidal. Ramón Menéndez Pidal naceu na Coruña, era galego, en 1869, morreu no ano 1968, prácticamente 100 anos de vida, unha vida longa. En 2018 e 2019 celebra o bienio, porque celebras ao mesmo tempo o centenario da súa morte e o cincuentenario do seu nacemento, non? O dicen ben, non? Creo que non. Ah, creo que non. Bueno, sei que había... Os 50 anos da morte. Os 50 anos da morte, sí, perdón. Os 50 anos da morte. Exacto. Bueno, e entón, pois sí, da gusto, porque foi unha vida longa e moi productiva. Era interdisciplinar, por definición, filólogo ante todo, pero tamén historiador, medievalista. Comentábamos que no seu momento, incluso a Taddeo Sesi lle critica que nas súas obras non citaba os historiadores medievalistas. Él, a parte de historia, a facía él como historiador, non? O cual, pois bueno, non é tan raro, non? Unha profesión nesa relación difícil entre áreas de coñecemento próximas, pero ao mesmo tempo diferentes, non? Era, como historiador, era tradicional en principio, dadevos de conta que cando nace o século XX, pois él xa era unha persona pois de 30 e pico de anos, etc. Polo tanto, é da xeneración do ano 1898, é a época do positivismo ranqueano, non? Entón, tradicional, era tradicional na súa historia, pois se falan de feitos políticos, principalmente de eventos, é unha historia acontecimental de as grandes figuras da historia, pero ten un toque original que o fai distinto dos outros historiadores desa época, positivistas e tradicionais, e é por dúas razóns. Primeiro, porque ten interés pola teoría, non? E segundo, porque é un académico que asume un compromiso explícito de tipo identitario con Castela e con España, ¿no? Como fenómenos históricos. Compromiso e teoría para un positivista non é tan tradicional ni menos que se presuma de ambas cousas como virtude, como facía Ramón Menéndez Pidal. Bueno, os dous conceptos teóricos que máis se destacan son o concepto de tradición e o concepto de estado latente. Tradición que él oponía ao individualismo cando falaba de como se forman as tradicións literarias. Se refería sobre todo á lírica en castelán e ao romanceiro, non? Entón, frente a esa idea de que o que conta é o autor individual en esa literatura oral e escrita, él defendía a autoría colectiva, popular, ¿no? Que explica tamén a longa duración que tiñan esas tradiciones literarias de tipo lírico e o ben de romances, relacionada con romances. Recoñecía que había unha autoría individual, pero era aínda máis importante tanto na hora da elaboración de ese texto literario como da súa difusión a autoría colectiva, que era de moita xente, na súa maior parte anónima, que acaba contribuindo pois ao desenvolvemento da lírica e do romanceiro, cousa que podíamos ampliar a formación da lingua, ¿no? Que son anónimas tamén e colectivas e populares históricamente falando. Ten gran valor que él, ese concepto de tradición que tamén empregaba como unha tendencia a conservar, ¿no? Tamén empregaba nun sentido xenérico, político ou de outras características, pero que a utilizaba para
no sentido do que hoxe en día se utiliza cando falamos de unha tradición oral. Pero ten moito valor, porque él era unha persona, pois eso, da xeración de 1898, de ideoloxía tradicional, conservadora, mesmo elitista en textos donde decía que donde non recoñecía a existencia de unha cultura popular creativa, sorprendentemente, paradoxalmente, porque, sin embargo, a hora de buscar unha metodoloxía para o que era o seu obxecto de estudio principal, que son as linguas e a literatura, na súa fase oral, sobre todo, sin embargo, aí recoñecía o papel da cultura popular. Logo, o concepto de estado latente sumamente interesante, e para os que de cando en vez nos atopamos con tradicións de orixe medieval e todo eso, pois nos ven moi ben. Él decía que hai fenómenos históricos de tipo cultural ou político, etc., que son de longa duración, diría un historiador influído por Fernán Brodel ou da Escola dos Anales. Son fenómenos que perduran durante séculos e durante épocas poden desaparecer e reaparecer en un momento dado. O sea, porque poden vivir moito tempo, e moito tempo son séculos, en estado latente. Claro, eso él saca ese concepto teórico dos seus estudios sobre a formación das linguas romances e dos romanceiros, non? Donde, por exemplo, o que son as linguas romances en toda Europa, pois pasan por unha época latente, decía, que donde son exclusivamente orais, non? Non teñen aínda unha expresión escrita. É sumamente importante e lle concedía unha importancia teórica importante para os temas, por exemplo, de historia das linguas e historia da literatura, etc., sino tamén para o estendía aos costumes sociais e outros fenómenos de tipo tradicional que con pouca presencia na escrita e que, sin embargo, teñen unha importancia histórica enorme, sobre todo porque perduran ao longo de moitísimo tempo, poden ser séculos, non? Eu non hai moito de unha conferencia na Pobra do Caramiñal sobre a orixen histórica da procesión da mortalla, non? Que ten unha orixen na época irmandiña. E claro, como pode ser, como pudo chegar desde 1467 esa tradición das mortallas, que implicaba a un dirigente irmandiño moi coñecido da cidade de Santiago de Compostela, que fora ali, como podía perdurar dende finais do século XV pois ata o século XX, non? Se día sigue activo, non? Os datos por escrito que temos pois non chegan máis alá do século XIX. Bueno, pois o concepto de estado latente é que hai costumes que perduran na cultura popular e dai eso non leva ao tema da tradición oral, que él non usa esa terminoloxía, aunque continuamente está falando dunha literatura de producción e de tradición oral, que claro, se conserva por escrito, porque daquela non temos registro sonoro, etc., por razóns de tipo de técnico, ¿no? Non é moi importante, tradición, estado latente, seu interés pola teoría, pero era máis que positivista, era moi empírico, traballando, moi empírico, como hai que ser, ¿no? Etcétera, pero moito máis naquela época, eu diría que era máis ben neopositivista pola importancia que lle daba a interpretación, a teoría e ao compromiso. Ademais, para un historiador aportaba novedades moi importantes. Por exemplo, para él, a fonte para a historia non era só os documentos escritos, decía Langlois e Llevaux en Francia, que son, digamos, eran os popes do positivismo francés, que a historia se vai con documentos escritos, non con outras cousas, non. Menéndez Pidal utilizaba documentos escritos, naturalmente, pero fontes orales, ou, se queredes, de outra maneira, documentos escritos que sabía que tiñan unha orixen oral. Ainda que eu engadería, pola miña propia experiencia, que ese estado latente e esa longa duración de moitos fenómenos
no campo da cultura e noutros campos, teñen que ver con unha interacción continua entre o formato escrito e o formato oral. É dicir, os antropólogos xa teñen dito que máis que unha tradición oral máis dun século non é fácil se non hai un formato escrito que a reanima e etc. Así que o estado latente co estado explícito de un fenómeno histórico mantén unha relación continua, non? É dicir, non acaba de convencer de que por transmisión familiar ou de vecindade, etc., un fenómeno se transmita máis alá de un século sin que haxa un elemento escrito que o recolla ou que o relance. E de feito, pois, claro, romances e moitos aspectos que teñen que ver coa historia das linguas que recolle Menéndez Pidal, pois, en algún momento, adquiren unha forma escrita e logo volven de novo a tradición oral. O sea, eu falaría máis ben de interacción entre a escrita e a oralidade para entender a difusión de ao longo do tempo destes fenómenos que a maior parte das veces teñen que ver coa cultura popular. Pero falábamos que era máis que positivista. Para él as fontes orais eran tan importantes como as fontes escritas. E logo, dixen antes que era moi tradicional, os traballos exclusivamente de historia para de grandes figuras, de acontecimentos, de batallas, de historia política. Pero nos seus textos insiste moita importancia de estudiar tamén o que ele chama as maneras de pensar e de sentir, referido a persoas e individuais, pero tamén ao colectivo, e concretamente a colectivos populares. Claro, iso nos recorda a Escola dos Anales, porque a expresión maneras de pensar e sentir a utilizaba Marbloc e Lucian Febre nas orixes dos Anales. Eu non excluye, había que ver un catálogo das bibliotecas, que a biblioteca de Menéndez Pidal, que ele era algo de que a partir de no período entre guerras, pois, en Francia, en Estrasburgo concretamente, uns profesores empezaron a interactuar coa antropoloxía e coa psicoloxía para facer unha historia das mentalidades. Porque é a mesma expresión, maneras de pensar e sentir. Eso ainda hoxe sigue sendo unha novedad entre os historiadores, de facer un traballo da subjetividade humana, das mentalidades, e pois non deixa de chamar a atención, e me parece moi avanzado e moi original que él tamén o intente a partir das fontes escritas orais que ele utilizaba para estudio das linguas e da lírica castelán. Bueno, eu antes de entrar xa máis no tema de fondo, que é a idea de España na historia e a idea de Castela na historia de Menéndez Pidal, decir que convén decir algo, que convén falar algo sobre a ideoloxía de Ramón Menéndez Pidal. De ideoloxía política, me refiro, de ideoloxía en general, porque repercute na súa obra polos temas nos que trata, sobre todo polos temas identitarios e tamén pola época na que viviu. Ele viviu, lle tocou vivir, pois, a Segunda República, a Guerra Civil, a dictadura. Hai que decir que Menéndez Pidal, pois, era republicano, foi republicano, liberal, un liberal conservador, pero liberal, moi liberal, ligado á institución libre de enseñanza, ocupou cargos institucionais de tipo cultural dende antes da Segunda República. No ano 1910 se crea o Centro de Estudios Históricos, que logo se chamou CSIC durante a época franquista, a orixen máis remota do CSIC. Pois ele foi o primeiro director no ano 1910 do Centro de Estudios Históricos en Madrid, foi director da Real Academia Española no ano 1925, é dicir, que é unha persona, en definitiva, que se formou, en fin, no período republicano, clarísimamente, e que, cando está a Guerra Civil, ele ten que dar unha conferencia en Estados Unidos en 1938 e se queda ali, é dicir, se autoexilia. Esa topa coa desagradable sorpresa de que o goberno, creo que era Zamia, en aquel momento,
o César por abandono del servicio. En fin, estábamos en plena guerra civil. Volve a España en el año 1941 y se atopa que fuera objeto de un expediente de depuración en la Universidad de Madrid, que duró, que no se pechó hasta el año 1944. Por lo tanto, sus bens estuvieron embargados desde que finalizó la guerra hasta el año 1944. O sea, sufrió unas suas carnes un poco que supuso el franquismo, aunque, en fin, hizo los esfuerzos de adaptarse a la situación creada por la victoria de Franco en 1939, que es el año no que él se subila por edad de la Universidad de Madrid. Por lo tanto, entre que el año 1941 y 1947, pues un periodo oscuro para estaba fuera de la universidad, en fin, trabajando en sus cosas, un periodo oscuro para Menéndez Pidal, pero tenía él formar a muchos alumnos que seguían en la universidad resistiendo, etcétera, que logran presionando a rehabilitación de Menéndez Pidal en 1947, donde fan de nuevo lo restituye como director de la Real Academia Española, un cargo no que estará hasta su muerte en 1968. Por lo tanto, la Real Academia Española tiene una tradición liberal, un servicio liberal que nos desesaríamos para la Real Academia de Historia, que no sigue la misma trayectoria, y bien lo sabemos todos por o la polémica del diccionario biográfico español por la entrada de Franco, donde pues, se esqueceu que un historiador xa maior que fixo esa entrada de que fora un dictador, bueno, falan de unha maneira máis ben positiva ou benigna de Francisco Franco. Eso nunca sucedería na Real Academia Española, que ten esa historia de orixes liberal, en fin, que a fixo como máis tolerante y de todo modo pues, tuvieron esa capacidad de permanecer los liberales que crearon la Real Academia Española pues a lo largo de todo el franquismo de aquella manera pues siguiendo con sus tarefas de cuidado y desenvolvimiento do castellano. Pidal siempre mantuvo cierta distancia, acomodó esa situación pero cierta distancia con franquismo, sobre todo porque era enormemente sensible a represión. La película de Amenábar sobre Unamuno nos recordó, porque cambió actitud de Unamuno para lanzar aquel speech en el auditorio de la Universidad de Salamanca diciendo que venceredes y no venceredes a aquellos falangistas que inundaban ese auditorio, pues fue ver cómo la gente más cercana, los profesores amigos, con los que tomaba café todos los días, pues fueron, en ese momento no lo sabía, ejecutados por rosos, ¿no? Entonces, sin llegar a tanto, Menéndez Pidal pues, vivió un poco esa situación, porque él volvió de exilio, sin embargo, miembros muy queridos por él, la Real Academia Española, pues morreron en exilio, dos antiguos escanos en la Real Academia Española, sin que fueran sustituidos hasta que morreron, Baleiros, hasta que morreron, siempre ese espíritu resistente, ainda que hay que reconocer, o veremos después con más detalle, que a su idea de España pues, también le conviña al régimen de Franco, de alguna manera eso ayudó a su rehabilitación, ainda que él creo que se mantuvo, no sé más que lo que se escribió sobre él, se mantuvo pues, de alguna manera como puido coherente con sus ideas de tipo regenerador, como todos os da xeración do 98 e de tipo democrático, ¿no? A maior achega metodolóxica de Menéndez Pidal desde o punto de vista xeneral é para o estudio da identidade e para os historiadores e os filólogos, pero sobre todo para historiadores, é o papel que lle concede a lingua e a literatura oral e escrita na formación das nacionalidades medievais. A mí me deixou, vamos,
sorprendido e entusiasmado, ¿no? Porque non, inda que un podía intuir o todo que él demostrou entre a relación entre o castelán e a identidade de Castela e logo pues, extendida tamén do modo que todos sabemos ao resto de España, eso non se fixo en ningún outro lado, creo eu, por non en Galicia, non, agora veremos, non. José Antonio Maraval sí que escribiu sobre que ben, moi ben sobre Menéndez Pidal como historiador, di que chamase un método filológico histórico, non? Lo aplicaba, usaba, como digo, no ámbito do castelán na súa relación coa formación da universidade da identidade castelá e por extensión logo a toda España. Pero tamén, digo eu, é aplicable ese método filolóxico histórico para entender a formación, sobre todo na Edade Media, da nacionalidade en Galicia, Cataluña e País Vasco, as outras tres identidades que se forman paralelamente a Castela durante a Edade Media e Edade Media Peninsular. Por exemplo, está sempre a hacer en Galicia algo que fixo Menéndez Pidal para o castelán. É o estudio do castelán preliterario, do castelán oral, da época do castelán como en estado latente, na cultura popular, sin formulación escrita. Que fixo? Recopilou un feixe de documentos do século X e do século XI, documentos en latín, e estudiou o que ele chama as formas de romance, é dicir, as interpelacións en galego, palabras, frases que aparecían nos documentos en latín do século X e do século XI. E non solamente estudia pois, a gramática, a sintaxe, o léxico, tamén a fonética. Nun libriño donde reuniu os seus traballos en o ano 1950 sobre o castelán preliterario, castelán na época oral, que se chama Orígenes del Español. Bueno, eso é moi importante que se fixera para Galicia e se me para toda a lingua romance que están vinculadas a unha identidade histórica que vai máis alá da lingua, como é o caso concretamente de Galicia, de Cataluña, porque, bueno, se cadra no País Vasco diferente a situación, pero como sabemos, o euskera é anterior a la media, ven da época prehistórica, pero igual sería importante ver un pouco a relación da lingua con todo ese fenómeno complexo da formación das identidades medievais, porque está claro que a lingua falada é un factor clave para entender a formación das identidades de tipo nacional na época medieval. É un factor clave. Normalmente se lle concede esa importancia a lingua escrita, a literatura escrita, pero é un factor clave porque a fase oral é a fase máis popular, é dicir, que reflexa máis, digamos, esa sociedade diferenciada, o conxunto dunha sociedade que se diferencia a través dunha lingua distinta das veciñas que se trae como fenómeno oral, porque logo a parte escrita é consecuencia xa do traballo desas élites que sabían ler e escribir na época medieval, non por eso menos importante, pero se cadra menos profundo. Bueno, pois, que nos di Menéndez Pidal sobre Castela, a súa formación e a hexemonía posterior na Península Ibérica? Isto está noutro libriño que recomendo, artigo, un artigo breve pero moi sustancioso, que se chama Carácter originario de Castilla, do ano 1944. A explicar como se forma Castela como unha nación, ou empregue era o término nación, diferenciado. Hai que decir que un pouco fai o que ele critica das outras nacionalismos periféricos en España a hora de facer histórica, sobre todo os catalanes, que abulta o dato, o sea, exagera os datos diferenciadores. Por exemplo, cando fala da singularidade literaria castelán, di que
empeza na época que se produce dende a época esa singularidad de Alfonso el Sabio, pero na época de Alfonso el Sabio sabemos que a lírica era sobre todo en galego portugués, están as cantigas de Santa María aí, ¿no? era máis importante como lingua literaria o galego portugués que o castelán, non tanto na prosa, pero sí na lírica, ¿no? E logo na propia prosa pues, está traducida ao galego nesa mesma época como unha propia crónica general de España e outra, sobre todo no campo da lírica. Por lo tanto, en fin, aí esa era un pouquiño dato, pero en general os argumentos que dá para explicar a formación como nacionalidade de Castela na época medieval son convincentes, rigurosos. Non se pode, non pode evitar como pasan as outras a hora de falar da historia das outras identidades, pues, certa exaxeración ás veces, incluso certa mitificación, pero que non desbota a importancia da parte real e da parte rigurosa que teñen eses procesos de formacións nacionais diferenciadas, neste caso na época medieval na península ibérica. Bueno, tres son os factores cos que el quere explicar a formación de Castela na época medieval: un factor político, un factor xurídico, un factor cultural, ¿no? Por parte do factor político, naturalmente, o condado de Castela. O condado de Castela era unha xurisdición señorial que dependía dos reis de León. Castela, o condado de Castela é unha terra fronteiriza e será así ata a mitad de do século XIII, e o cual explica esa militarización de Castela como fronteira entre os reinos cristianos, en este caso de Asturias e León, co Al-Ándalus, es decir, co Islam. Eso explica algo que aparecerá unha vocación militar de Castela ao longo da historia, que se dá tamén en parte no caso de Portugal e no caso da Corona de Aragón, pero non en grado tan elevado como en Castela. Eso explica en parte a hexemonía posterior ao longo da Edade Media de Castela sobre os outros reinos peninsulares, ¿no? Bueno, entón hai dous nomes que lle parecen moi importantes nas orixes históricas de Castela no século X, no século XI. No primeiro caso, Fernán González, que é o conde rebelde, o primeiro conde, non de Castela, non, pero o primeiro conde que pasa a historia, un conde que se rebela contra o rei de León e consigue no ano 951 que o condado pase a ser hereditario. Para iso tuvo que romper coa monarquía leonesa para que os seus descendentes herdara o condado, porque como xurisdición dos reis, pois naturalmente o rei podía cambiar ou renovar esa atribución, esa xurisdición a familia de Fernán González. Entón, claro, iso lle quita un pouco de heroísmo a esa idea de independencia de Castela, porque en realidad o que se trataba era de que quedara nesa familia ese condado, ¿no? Por lo menos nesa primeira fase da ruptura do condado de Castela dos reis de León. Empeza a actuar como un suxeito político un pouco ao seu aire, e logo, bastante despois, 100 anos despois, no ano 1065, se constituye o condado de Castela en reino de Castela. Bueno, eso é consecuencia da herdanza de Fernando I. Un fillo se queda con reino de Castela e, por certo, García se queda co reino de Galicia. E o que pasa é que o reino de Galicia durou moi pouquinho e o reino de Castela, pois, bueno, pois, claro, durou moito máis porque tiña unhas condicións creadas moi diferentes. O espírito ese de rebeldía entre a monarquía leonesa pois animou a esa familia originalmente a de Fernán González para constituirse en reino aparte a mediados do século XI, o que fará en definitiva Portugal un século despois, no século XII, que o condado portucalense era tamén un condado, en fin, rebelde, non tanto como de
Castela, respecto do rei de respecto de do rei de Castela, que en algún momento dado, como Afonso Enrique, pois se declara reino, ¿no? Simplemente unha familia, pois que por levados por a súa propia ambición, pois pasan de condes a reis, ¿no? Entón, hai unha multiplicidade de reinos na península ibérica en esa época, algúns non foron adiante e outros foron adiante, ¿no? Como é o caso do reino de Castela. Bueno, esa rebeldía frente á monarquía leonesa pois deu pé ao mito da Castela libre, rebelde, ¿no? Etcétera, que se constituye en condado aparte, despois en reino aparte, ¿no? O fillo de Fernán González, que se chamaba García Fernández, fai algo, en fin, que non era común nese século X, ¿no? E transformar os comerciantes e artesáns dos concellos de fronteira en cabaleiros viláns, ¿no? Os cabaleiros viláns que iban á guerra a cabalo, etc., en fidalgos. Entonces, de ahí ven o mito da Castela democrática, porque, bueno, na fronteira necesitaba Castela unha cabalería forte e facer fidalgos, é dicir, facer cabaleiros a moitos plebeios, pero de certo nivel, que tiña un cabalo e iban á guerra como cabalo, e permitiu multiplicar por dous a súa cabalería, que pasou de 200 e 300 a 400 ou 500, importante. Importante este dato porque, digamos, que a preeminencia que empeza a ter, sobre, que terá despois no século XIII Castela na loita contra o Islam, pois depende da cabalería de que dispoñía. De feito, nas Navas de Tolosa, a cabalería de Castela o factor principal para gañar esa batalla, que foi moi importante para estender a reconquista, o que chamaba o que a historiografía chama reconquista a toda a península, a maior parte da península ibérica. Bueno, ese mito da Castela democrática, por ese espírito, digamos, de ir máis alá, incluso con unha enorme audacia ahora de facer cabaleiros a plebeios, etc., tamén ten que ver con isto que a historiografía no século XX, pero incluso a finais do século XIX, empezou a decir sobre eso de que en Castela non hubo feudalismo, ¿no? Dende o padre Mariana ata logo, moito despois, a Valdeavellano. O propio Menéndez Pedral estaba nesa idea, que en Castela non hubo feudalismo, senón porque era unha Castela libre, de unha Castela democrática, onde non tiña nada que ver con esa xerarquía feudal, etc. Evidentemente non é certo, falan do tema máis ben xurídico, pero desde o punto de vista que máis interesa para definir se unha sociedade feudal ou non, que de tipo económico e social, naturalmente a investigación posterior demostrou que Castela era tan feudal ou máis que o resto dos reinos e señoríos da península ibérica. Pero isto forma parte da mitoloxía aínda viva, non? É dicir, que a veces pues, medievalistas de Castela, pois todavía non hai moito, pois hai un libriño de José Luis Martín sobre la Castilla libre e democrática, un pouco falando dos mitos, como se formaron, etc. Bueno, o segundo personaxe importante do punto de vista político para entender a orixen de Castela como nacionalidade medieval é o Cid Campeador no século XI, Rodrigo Díaz de Vivar, é o segundo gran héroe mitificado que ten que ver co carácter originario de Castela, según Menéndez Pidal, hasta día de hoxe. O Cid era o xefe militar do xoven reino de Castela, que nace en 1065. Ele fazaña de tomar Valencia
do Islam no ano 1092 e naturalmente a fonte na que se basa Menéndez Pidal encontra que o poema do Cisne que era un cantar un cantar do mío Cisne sería así tamén que ele estudiou e que lle permitiu concluir estudiou outros cantares tamén de tradición oral do século XI, XII, etc., que lle permitiu de reivindicar que estes poemas de tradición oral eran a forma de escribir a historia antes das crónicas. O cual decía que ven a abundar no que dixe antes de que a historia se fai tamén con documentación escrita, sempre cando, son gado eu, separes o trigo da palla, é dicir, o grao da palla, é dicir, a parte real que ten, que muita, o poema do mío Cid, pois da exaxeración, do imaginario, é dicir, da mitificación. Ainda así, realmente, moi interesante. Gran parte do que sabemos do Cid, ou a maior parte, sabemos polo poema. Ora, claro, a parte mítica é moi mitificada, é moi evidente, porque ele aparece como o alférez, o maior defensor do reino de Castela, pero que ele foi desterrado de Castela en dúas ocasións, unha delas por Alfonso VI, non? E logo se pasou aos reinos de Taifa, foi como mercenario do rei musulmán de Zaragoza, da Taifa de Zaragoza, era un mercenario. Ainda non leí, non sei se terei fogos para iso, a novela que fixo Artur Pérez Reverte, pero seguro de que ali fala de toda ese ir e vir, digamos, do Cid campeador, que naturalmente nese poema, é un poema xeográfico, pois se encargan de poñelo pois, nas alturas e de blanquear, como decimos xosa, que as partes máis oscuras. Bueno, aparte da diferenciación política de Castela, está, a partir tamén do século X, como se forma un dereito castelán, aparte de Asturias e de León, de Menéndez Pidal, porque en Castela se rexeita o fuero juzgo romano e visigodo e se lle dá prioridade a hora de facer justicia a jurisprudencia, é dicir, o dereito consuetudinario, presumindo de que Castela foi vanguarda, digamos, de iso que vai ser moi común no dereito medieval de dar prioridade a sentencias dos suíces a hora de elaborar un corpus jurisprudencial que lle permitieran a outros suíces facer justicia e abandonar o fuero juzgo de orixen visigótico moi influído polo dereito romano. Logo, paradóxicamente, Castela rexeita esa herdanza visigótica, pero asume os costumes xermánicos que abandonaran as élites visigodas desde a época francesa cando se romanizaron no reino de Tolosa, ¿no? Como no reino de Tolosa que constituíron con permiso e cohabitando con Roma. Pois entonces, nese sentido, curiosamente, ofrece como tamén como un factor diferenciador desde o punto de vista xurídico a asunción por parte de non solamente do dereito en Castela, sino tamén dos costumes sociais e da propia literatura, das costumes xermánicas, sobre todo o dereito á venganza privada, o dereito a ollo por ollo, é dicir que logo se estendeu por toda a península ibérica medieval. Sabía no ben polo estudio dos cantares de Sexta, ¿no? Donde a venganza xoga un papel moi importante nesas tramas de tradición oral, ¿no? Bueno, e en terceiro lugar está como factor diferenciador a lingua e a literatura, sobre todo oral, porque concentra moito no século X
esa emerxencia dunha lingua e unha literatura propia en castela, que considera o factor diferencial máis profundo, máis social e máis duradeiro. El fala dunha maneira suave de que existe xa dende ese período entre a alta e a plena Edade Media unha literatura singular en castela que en realidad é tardía no seu esplendor, no seu auxe, e tardía respecto á literatura e galego-portuguesa, pero bueno, esa é outra historia. Él se refire sobre todo aos cantos épicos, porque na literatura medieval de Castela predomina a literatura época, así como na de Galicia, pois son cantigas de amigos de maldicer. As cantigas en Castela son cantigas heroicas, épicas, que ten que ver coa vocación militar tamén de esa nobreza de fronteira, etc. De esa poesía popular e épica, di Menéndez Pidal, que estaba relegada por el docto elemento clerical que dirige la cultura en Toledo y en León. Bueno, hai certa retranca aquí sobre os clérigos das capitales dos dos reinados, León I, Toledo despois, que só se expresaba por escrito e en latín. Bueno, privadamente falarían a lingua romance, claro, obviamente, senón non se podían entender cos feligreses, pero desde o punto de vista cultural, solamente en latín. Di tamén noutro sitio que a epopeya amosa, que son, digámonos, la nativa e cruda singularidade histórica de Castela, etc. Que estaba eses cantares de sexta, esa poesía popular, estaba moi apegada ao terruño e calienta el espírito expansivo de Castilla. Bueno, espírito expansivo quere dicir, obviamente, militar, a conquista de terra, non que era o que movía esa nobreza e a esos condes e esos reis de Castela, tanto ou máis, probablemente máis que aos outros condados e reinos peninsulares. Por tanto, a lingua e a literatura propia para Menéndez Pidal expresaba, e agora cito, el profundo sentimiento nacional, a veces directa e elocuentemente expresado. Esta lingua, esta literatura, primeiro se nera en Castela, se difunde logo a León e a Aragón, aínda que se estende en toda a Península Ibérica despois da Edade Media, despois dos Reis Católicos, onde aí o romanceiro xoga un papel moi importante e, como explicará neste ciclo que será na Facultade de Filoloxía José Luis Forneiro, pois o romanceiro castelán común con restos dos territorios na Península Ibérica, incluso incluído Portugal, pero é un fenómeno máis moderno que medieval. E todo importante para ele era a singularidade, emprega o término de identidade, dice sempre singularidade da lingua, da literatura, da linguaxe, a partir do século X en Castela, unha lingua, unha literatura propia, da mesma maneira que eran propios os costumes xurídicos, e volve a calificar de popular, pero de outro xeito, agora esa poesía de tipo heroico que ele estudiou como cantares de gesta. Decía, poesía de interés político e social máis apreciada e cultivada que las crónicas en latín. É outra crítica indirecta aos clérigos que escribían en latín exclusivamente e a literatura que aínda se facía en latín no século X, pois, pues, toda Europa. Polo tanto, nos estudios en orígenes del español demostra como o castelán nese momento, a través desos trazos que saca pequenos dos documentos en latín, demostra que tiña a súa propia fonética, a súa propia ortografía, ademais de léxico e sintaxis e todo eso. Entonces, falta por facer eso en Galicia. Dubido que o teñan feito en Cataluña, pero non o sei, non o coñezo.
E ademais di que o castelán é o primeiro lingua, a primeira lingua peninsular, en ter unha norma preferente para falar. No século X, quedou moi sorprendido. A primeira norma, habría que compararlo, pero me parece que é de difícil comparación, porque para as outras dúas linguas romances, galego, portugués, castelán, non, e catalán non sei se hai estudios parecidos do período oral de esa lingua preliterario. Bueno, logo, outra vez, esa norma di como se estende ao leonés e aragonés que acaban sendo absorbidos en plena Edade Media polo castelán. Por lo tanto, hai unha hexemonía do idioma castelán, pois, nos que nacen castelas, se estende por Asturias e León, por un lado, e logo, cara ao sur, conforme avanza a Reconquista, pois, conversando como mozárabe, é dicir, o mozárabe contribuirá á formación do castelán medieval. Pero un proceso longo, porque él di que ese proceso de hexemonía do castelán, o que será o reino de Castela coas súas ampliacións, pois terá lugar entre o século XII e o século XV, un proceso lento, que ademais teña os límites no noroeste o galego-portugués, no norte o País Vasco e logo por o leste naturalmente o catalán, aínda que sempre pois tiña influencia política castela e tamén idiomática pois en partes de Navarra e en partes da corona de Aragón, en partes non catalanizadas da corona de Aragón. Bueno, algo que non queda claro leendo os traballos sobre a formación de Castela e do que ele chama España na época medieval, falando da hexemonía política de Castela, é que dá a impresión de que eso data do século X e XI, que son os que ele estudia, que son os séculos de Fernán González e do Cid, non? Ainda que en realidad algo di noutros traballos, pero en realidad cando se dá esa hexemonía no século XIII, é dicir, porque cando os Cantares de Sesta, que é, digamos, o discurso histórico pro Castela donde se concreta esa aspiración identitaria, cando se difunden son xa no século XIII, e sobre todo, paralelamente, pero é un motivo principal, porque é cando se dá o avance político-militar decisivo da chamada Reconquista. Despois da Batalla de Navas de Tolosa do ano 1212, que gaña Castela en alianza con Aragón e Navarra, a fronteira co Islam se desplaza de Toledo, bueno, cerca de Toledo, ata Granada, digo cerca de Granada, Granada continuou hasta os reis católicos en mans islámicas. O sea, prácticamente todo o sur, polo menos o 40% da península, pasa a mans dos reinos cristianos, a maior parte a mans do reino de Castela, aunque tamén se beneficiou de iso a coroa de Aragón. Castela, a finais na época de Alfonso X, a finais do século XIII, ten o maior territorio, o maior exército e o maior estado da península ibérica. Non gracias a outra cousa, senón gracias, pois eso, a seu espírito militar e a súa capacidade política e que lle permitirá logo pois estender a partir de esas vitorias político-militares o castelán primeiro ás zonas máis limítrofes e logo, moito despois, ao resto da península ibérica. No tema 11 da asignatura de Reinos Hispánicos que daba nesta clase hai tres cursos, expliquei como se forman as catro nacionalidades históricas na Edade Media Peninsular, que son Galicia, Castela, País Vasco e Cataluña. Ben, un factor que distingue Castela de Galicia, País Vasco e Cataluña, que é a única nacionalidade medieval que ten un estado propio, sempre tivo un estado propio.
é o único caso. É dicir, sempre tuvo moi, moi clara a súa vocación político-militar, ¿no? Que lle viña da herencia do Reino de León e lle viña máis ainda da herencia do Reino de Asturias, que foi un dos focos importantes da resistencia ao Islam no século VIII. Por exemplo, en Galicia, a partir do século XII, a Galicia, como nacionalidade histórica, pertence a dous estados, Castela e Portugal. O País Vasco, en diferentes momentos, ás veces simultaneamente, pertenece a Navarra, Castela e Francia. E Cataluña, según os momentos, pertenece primeiro a Francia e logo a Aragón. Entón, o máis común é que o fenómeno nacional nas súas orixes medievais, digamos, atravese os estados, ¿no? Eso o explicaba eu en algúns outros casos, o expliquei tamén. Aquí nos interesa como Castela, a forza de Castela, que facilitará esa hexemonía a partir do século XIII na península ibérica, ven de esa vocación político-militar e con un discurso apropiado, e polo menos para efectos internos e logo para efectos externos tamén, con unha poesía, digamos, épica que acompañaba ese discurso expansivo de base castelán, ¿no? E logo que se correspondía ese estado propio con unha sociedade moi militarizada, ¿no? Sempre fronteiriza, hasta que finaliza prácticamente a Reconquista a finais do século XIII. Bueno, ese estado axuda, cando se di, que logo o castelán se estende a León e a Navarra e a Aragón, etc., e que tamén eso é consecuencia do papel do estado, un estado moi poderoso. A partir do momento que se transforma no estado máis poderoso cara aos últimos dous séculos da Edade Media, naturalmente iso axuda a expansión do castelán, aínda que os efectos que en Galicia, no País Vasco, en Cataluña, pois son prácticamente nulos hasta os reis católicos, hasta a época moderna, ¿no? Logo, fala moito Menéndez Pidal fai moito unha cousa, unha maniobra, digo, Menéndez Pidal. Cada vez que fala de Castela, en un momento dado, é como se falara de España, ¿no? Ele identifica moi tempranamente a Castela con España, ¿no? Pero eu creo que iso é máis ben un tema ideolóxico, ¿no? Non é o primeiro en facelo, máis ben pois é unha historiografía, xa, a parte do século XIX, que existe moito en que Castela pois vertebra a España históricamente, falando, pero penso que non se desprende tanto dos datos históricos, sean escritos ou de tipo oral que coñecemos para a época medieval, ¿no? Sino que se produce ali o que Marlowe chamaba unha historia regresiva, é dicir, sabemos o que pasa despois e o retrotraemos hacia atrás, que non é Menéndez Pidal o único que fai, é un recurso normal, incluso historiográficamente pode ser interesante e tamén pode valer para entender indo cara atrás como perduraron tantos séculos nacionalidades que non tiveron ese estado propio e en estado latente ou non perduraron tantos séculos como Castela nacionalidade histórica, ainda que pois Castela constituiu, claro, a columna vertebral do que sería España e o Estado español, ainda que ese fenómeno, máis que medieval, creo, teño para min que é un fenómeno moderno. E o digo porque realmente non se pode falar de España con todo rigor na época medieval hasta que se crea un espacio político común na época dos reis católicos, coa alianza a través dunha corona única da coroa de Castela e da coroa de Aragón, hasta ben finales do século XV, nas portas da edade moderna.
E a partir dese momento, cando se produce realmente a expansión do castelán fora do que fora o reino de Castella e as súas de Castela e as súas zonas de influencia. E cando tamén o castelán se estende pois dunha maneira clara e evidente na época moderna, pois no que fora o reino de Castela, as provincias vascas e o condado de Barcelona, por tanto, un fenómeno máis moderno que outra cousa onde o Estado xoga, como decía, un papel moi importante. A unificación política para entender se existe ou non a España medieval é moi importante, salerá máis veces, non? De todas maneiras, espero que quedara claro que esa hexemonía de Castela na Edad Media peninsular, política, militar, cultural, non ten que ver con alguna, algunhas fontes falan de predestinación histórica, como que Castela estuvera predestinada a dominar a península ibérica, para nada. De feito, podemos facer historia alternativa, que se chama, non? Si, cando Portugal desencadenou dúas guerras na Baixa Edade Media, unha no século XIV, a Guerra Trastámara, outro no século XV, que a guerra pola sucesión despois da morte de Enrique IV entre Isabel de Castela e Alfonso V de Portugal. Pois se nesas dúas guerras, século XIV, século XV, se hubiera gañado o reino de Portugal, pois o rei de Portugal sería o que logo foi o rei de Castela, é dicir, sería o rei de España, pero a mellor non sei si se chamaría España. Desde logo sería outro tipo de unificación política e outra lingua común, probablemente o galego-portugués, porque a administración ten esa tendencia de impoñer unha lingua, un escenario paralelo, pero non imposible, porque se hubiera gañado Portugal a guerra pola coroa de Castela, ao mellor, a unificación entre Castela e Portugal estaba asegurada. Non sabemos que pasaría con Cataluña. Podía formarse pois, un Estado tripartito moderno ou simplemente, nese momento, Cataluña ir por outra vía diferente. De feito, Cataluña se separa de España no século XVII, non? No século XVII, Portugal se xunta a monarquía hispánica, logo se separa no século XVII. Por tanto, hubo moito movimento na época moderna, como pudo haberlos tamén na época nos últimos séculos da Edade Media. Por tanto, non hai unha predestinación histórica. Claro que se se fai a historia exclusivamente adiante para atrás, pois esos discursos poden facerse e, de feito, se fan. Bueno, para a idea histórica de España se puso de moda máis recentemente no campo da historiografía española, tamén no campo político, etc. E volver ás orixes desa idea histórica de España e volver a Ramón Menéndez de Pidal. E a parte da súa obra, digamos, máis interesante, de máis actualidade, probablemente hoxe en día, tamén máis polémica. Non? A base para ver como diseña Menéndez Pidal a idea histórica de España é un traballo breve, pero moi sustancioso, que os españoles en a historia de 1947 coincide co ano da rehabilitación política de Menéndez Pidal. Non? Entonces, os dous traballos máis importantes sobre a identidade de Castela e a identidade de España de Menéndez Pidal serán nos anos 40, decir, no primeiro franquismo. E son... Claro, aí hai que diferenciar algo o que é a idea histórica de España que tiña Menéndez Pidal do que era a idea franquista da historia de España. Porque se configura tamén neses mesmos anos, hai certa interacción. Se chegou a falar que hai unha manipulación por parte do franquismo da idea histórica de España
que resume, ainda que moitas cousas eran anteriores, Ramón Menéndez Pidal. Eu quero destacar dúas diferencias, dun matice, que entre a idea histórica de España que tiña Menéndez Pidal e a histórica de España que tiña o franquismo. Dous matices teñen que ver co providencialismo e co autoritarismo. Naturalmente, a dictadura de Franco pois, nos remite aos conceptos de nacional-catolicismo, cruzada nacional, la unidade de destino universal, eso é de José Antonio Primo Rivera, pero bueno, como se fora de Franco. Un providencialismo desatado, donde Deus guía a historia e guía ao Cid e a antes de esos a Viriato e logo aos reis católicos, etc. E ao caudillo que expulsou aos rosos, os republicanos, os masóns e os xudeus de España. Entón, pois claro, Menéndez Pidal non estaba tanto nesa línea, ni siquiera desde o punto de vista do providencialismo, do papel que a religión xoga na evolución, na formación da idea histórica de Castela e logo de España. Él recoñece claramente o papel da religión tanto na formación de Castela como na formación de España. Pero conserva baixo corda e ás veces de maneira máis pública certo anticlericalismo de tipo liberal. Por exemplo, critica en outra obra España en súa historia, critica no antigo réxime o seguinte: la multiplicación desmesurada de los institutos religiosos con un excesivo número de clérigos, frailes y monjas. Eso nos anos 40, redactado. Por lo tanto, de alguna maneira, él se adapta e recoñece, porque ademais ten unha base histórica, o papel da Igrexa na formación e da religión católica na formación destas identidades na época medieval, non solamente de Castela. Pero, bueno, mantén a súa distancia no tema este. E o que peor creo debería levar, porque, claro, ningún coñecido, aunque se por unos 60 oito podía ter coñecido, pero unos 60 oito estaba no momento estudiantil, na Universidade de Madrid, non movía en eso, non andaba no sindicato democrático estudiante, non andaba en outras cousas, nin estas inquietudes. Por desgracia, porque tiñamos outras tareas máis urxentes. Porque, claro, ese vínculo de idea histórica de España que él diseñara, pois, claro, era aproveitado, de alguna maneira, parece relacionado con un réxime moi represivo. El eso lle afectaba personalmente, estudios, como todos os que foron víctimas, aunque no seu caso unha víctima que sufriu benignamente o franquismo, pero realmente eso non se esquece xamais, se se desfasa, sempre tuvo por réxime, non? E logo tamén que era un réxime moi centralista. E el cando fala de España, como reivindica un Estado unitario, fala dun Estado centralizador, pero non tanto centralista. E de feito critica os excesos centralistas, ese é o término que ele utiliza. Por exemplo, unha cousa que se acaba de quicio era como, en pleno franquismo, como se podía prohibir falar as outras linguas da península. De feito, colaborou, por lo menos, no País Vasco, nos estudiou. Ele xacaba de quicio, sempre lle quedou, digamos, esas orixes liberales que facía de que non se sentira tan identificado, non solamente polo tema político, sino seguramente por outros temas do discurso, da idea da utilización que se facía das súas obras desde o punto de vista da divulgación dunha idea franquista da historia de España. Bueno, como sabemos a todos, en democracia, nos anos 90, na segunda legislatura de Aznar, se recupera a idea histórica de España, e logo o fará a Real Academia Española, e Ramón Menéndez
Vidal acaba sendo un referente importante, un referente principal, que se hace recuperar una idea histórica en España, pues bueno, con unas raíces democráticas, menos vinculada ao que foi, ao que nos ensinaban no franquismo sobre o que era a historia de España. A historia de España, e estou rematando, a idea histórica de España, según Pidal, sigue un fío conductor, el fai súa a ideoloxía goticista, que era esa idea de que había que restaurar o Estado unitario peninsular do reino visigodo do século VI. Entonces busca referencias, sobre todo en crónicas, nas crónicas asturianas de Alfonso III, donde o cronista di que o seto do pequeno reino de Asturias, que surdira a resistencia contra a invasión islámica, é Salus Hispaniae, é dicir, a salvación de Hispania. Dice que a función de Asturias é combatir, e ora ven a cita literal, día e noche hasta que la predestinación divina decrete la expulsión total de los sarracenos. Ahí es donde se crea, como concepto político historiográfico, a Reconquista, que estará activo durante oito séculos entre os reis, nobres e prelados, non solamente de Castela, sino tamén de outros reinos hispánicos. Logo, os reis de León adoptan un momento dado o título de emperador, Imperator Totius Hispania, é emperador de todas as Españas. Non? É dicir, se referían a un imperio hispánico, non a un imperio como podía entender Carlos Magno ou Sotóns, sino simplemente outra vez a idea de recuperar nunha mesma corona pois todos os territorios da Península Ibérica, como fixeran os visigodos no século VII. Non? Entón, ese é outro paso máis da idea goticista de volver a esa unidade política dos visigodos. Logo, recolle a cita da Historia de España de Alfonso X o Sabio, donde di que por partir los reinos retrasouse a Reconquista, que é un feito certo. É dicir, que pola división entre diferentes reinos, coroas e reinos dos cristianos, pois non avanzou a velocidade que debía a Reconquista do territorio peninsular. Tardou oito séculos, non? Habría máis razóns, pero desde logo unha delas era a división política no campo da cristiandad peninsular. Por tanto, eso tiña razón o equipo de Alfonso X, que redactou a crónica, que se coñece a Crónica General de España, a Historia de España de Alfonso X. E dice que nun momento dado la ayuntou Dios, todo ese esforzo por recuperar do Islam todo o territorio peninsular, cando di que la ayuntou Dios, quer decir que Dios puso a Castela para que reunificara toda España seguindo, digamos, a tradición que ven dos godos para recuperar pues, un Estado español, un reino que tibera o mismo nome, que tibera pues, o nome de Hispania, que é un nome inventado na época romana. ¿No? O ideal goticista non é asumido ao principio tanto polo rei de Castela, porque que se opoñía ao reino de León e ao reino de Asturias, acabou absorbendo o reino de Castela primeiro e, polo tanto, absorbeu, sobre todo a partir da toma de Toledo no 1085, tamén toda a tradición cultural e historiográfica do reino de Asturias a través do reino de León, esa idea de que había que recuperar a unidade peninsular dos visigodos. A partir de ese momento, Castela fai seu ese ideal goticista ou neogoticista que se expande entre as clases dirigentes de Castela, Aragón e Navarra, principalmente, ata que os reis católicos, en 1492, toman Navarra e cumplen finalmente o grande objetivo político da retórica da cruzada, que constituir pues eso, un Estado español.
Bueno, realmente allí en España no se materializa esa conclusión en la que quiero insistir hasta el Estado moderno. Hasta ese momento, ¿qué era? Pues en la época de Roma un nombre y en la época medieval una aspiración. En la época de Roma era un concepto geográfico, ¿no? Que aparece hablando de Hispania y los hispanos, Tito Livio, Floro, Orosio, como falan de tantos nombres, etc. Lo que pasa que Hispania non deu lugar a unha provincia romana, sino que se dividiu en varias provincias o territorio peninsular. Entonces, eso que quer decir? Que así como en Galaecia tamén, que viñamos dos galaicos, se creou o nome por parte dos romanos, de Galaecia a noroeste peninsular, ese se creou unha estrutura administrativa. Entón, sin embargo, Hispania non deixou de ser, ao longo de toda a época romana, máis que un nome para referirse á península ibérica e a súa población, sin un contido administrativo, como podía ter a provincia de Galicia, provincia cartaginense, Lusitania, Bética e outras. Logo, na época medieval, hubiera sido imposible crear unha España medieval, porque estaban fragmentados os condados, os reinos e as coronas. O que se foi, ao longo dos séculos, é unha aspiración, unha ideoloxía, unha mentalidade dos grupos dirigentes que atravesa a historia dende o inicio do reino asturiano ata os reis católicos. Igual, en sí mesmo, un fenómeno moi interesante de transmisión, eu creo que máis que oral, escrita, ¿no? Porque as referencias que citei aquí, pois hai outras de como dende toda a tradición da monarquía goda, pois se transmite hasta o reinado dos reis católicos a través primeiro de Asturias, logo de León, logo de Castela, logo se animan tamén por lo menos en parte a Coroa de Aragón e en parte tamén a Coroa de Navarra, que digo en parte, que a outra parte pertenecía naturalmente ao mundo euskaldun. Bueno, paralelamente a que se dá este fenómeno de fragmentación política en reinos e coroas da España medieval, seguimos falando da España medieval, sin embargo, nesta facultad e noutras en España, a asignatura sobre a época medieval non é historia da España medieval, é a historia, como aquí nesta facultad, de reinos hispánicos, porque, claro, está en dúbidas que podamos falar dunha España medieval, salvo que como un concepto puramente descriptivo para entendernos. É dicir, o que acontece no que logo será España na época medieval, pero non. Por eso que creo que está un pouco falto de rigor, e eso o sabía o propio autor, o que di Menéndez Pidal cando afirma que la España medieval formaba una nación, aunque en ciertas de sus partes muy débil y aún fragmentada. Es muy atrevido, porque así como da datos para entender la formación y evolución de nacional de Castela como nación medieval, sin embargo, en el caso de España como nación medieval, los datos son muy voluntariosos y muy collidos por los pelos. Él, por ejemplo, sí fala, y eso es interesante, pero non abonda como para falar de unha sociedade integrada, ¿no? Que se pudiera, que podamos chamar pues, unha España medieval. Entonces, él falaba de que había relacións dinásticas entre as diferentes monarquías peninsulares, o cual é certo, fala de como formaban alianzas para combatir o Islam, e outra cosa así, pero desde logo, xa non digo no plano lingüístico, que é obvio, ainda que él non o menciona nunca, é obvio, a diversidade hasta o final da Edade Media, polo menos en 4 linguas importantes, ¿no? etc. Sino que, ademais, no ámbito político, en calquera outro ámbito, o que teñan en común todos estes territorios e todas estas culturas, pois era mínimo comparado co que había como diferencia. Por iso que digo que o nacionalismo todos agultan algo a hora de facer historia. E a pesar de a seriedade de Menéndez Pidal e o puntilloso que era cos datos, sin embargo, a veces se deixa levar e non hai por que asombrarse, exagerando, como neste caso,
afirmando a existencia de una España medieval. Pero bueno, lo que pasa es que aquí, como somos tolerantes y eso, porque, en fin, aquí pues, lo tratamos benignamente, pero luego, por ejemplo, en los debates políticos se trata de una manera cruenta, como ya sabemos, estas cosas, todo inventado. Y una cosa cuenta, bueno, y en todos esos procesos de identidades nacionales hay una parte inventada, mítica, y hay una parte real, ¿no? Y hay que y decir aparte que es imaginaria no debe llevarnos a tirar con agua sucia de la bañeira o neno, es decir, a parte real que tienen estos fenómenos diferenciadores. Bueno, xa na época, cando fala de época contemporánea, século XIX, século XX, xa, con un término claramente xa político, Menéndez Pidal é moi crítico, co que ele chama localismo, foralismo, federalismo, cantonalismo, nacionalismo. E a hora do nacionalismo se refiren sempre ao nacionalismo, sobre todo catalán e vasco. ¿No? Supoño que galego tamén, pero bueno, non tanto, nunca, non fixo unha lectura total das obras e os textos que me parecen o máis importante para o objetivo desta conferencia. Pero aquí hai, atopamos algo que agora é moi común e que non estou seguro que empezara con Menéndez Pidal ou viña de antes. E é que se chama nacionalismo solamente o nacionalismo periférico, non a identidade española. É dicir, non se emprega o término nacionalismo a hora de falar do nacionalismo español, ¿no? Que tan nacionalismo como outro. Ele a sí mesmo non se veía como un nacionalista, sino como un estudioso e un defensor da identidade española de España, como nación. Pero bueno, en términos objetivos, claro, todos somos nacionalistas, decía Núñez Feijóo, perdón, Núñez Feijóo, como se entere, Núñez Seixas, como se entere. Que acabo de decir eso, que en una entrevista por el último libro sobre nacionalismo español decía todos somos nacionalistas. No sé si empezó aquí esa idea de los nacionalistas españoles de nunca entregar el término nacionalista para utilizarlo exclusivamente pues como crítica del nacionalismo catalán, vasco o galego en su caso. Es de todas maneras despotrica, por emplear el término, todos esos trabajos, digamos, más contemporáneos, con que él llamaba particularismo ibérico, esa tendencia a la integración, etc. O sea, que sentía, hacía su esa idea que aquella unidad que consiguieron los visigodos, etc., que se disgregaba, se disgregó xa na época visigoda por los partidos que se creaban entre ellos, emprega el término partido, por la disgregación interna, y siempre pasaba eso, y nunca se conseguía estabilizar. Un Estado, luego se estabilizó, pero un Estado franquista, claro, cosa que tampoco le apetecía demasiado. Él, claro, no tuvo tiempo de vivir, porque morreu no ano 1968, a situación actual. No quiero rematar sin hacer referencia a un debate que tuvo con vos, Gimpera, no ano 1937, en plena Guerra Civil, Ramón Menéndez Pidal. Vos, Gimpera, luego si le da o fora, foi... era un prehistoriador federalista catalán que decía que a identidade española históricamente foi sempre unha superestructura político-ideolóxica. Bueno, claro, se oponía totalmente porque Menéndez Pidal decía que España existía dende Roma, vamos, o sea, que ni siquiera os discípulos máis directos os aceptaría, pero creo que tampouco existía na época medieval. É un fenómeno moderno, da época moderna e contemporánea, pero tiña parte de razón que no momento que de integraros a diferentes coroas, reinos e nacionalidades, o factor do Estado político ideolóxico é maior que noutros lugares, porque se trata de xuntar e integrar nunha sola comunidade, pois comunidades moi diferentes, ¿no? De tipo nacional e con tradicións de tipo nacional ou regional moi, moi diferenciado. Eu creo que parte da razón tiña de que era unha superestructura e en parte explica tamén que isto resurda unha e outra vez o tema da diversidade nacional de España, o cual non con eso quero negar con que a partir do rescate se creara pois unha comunidade e a xente española e a xente normal se sentía
nos territorios periféricos, pois galega española, vascos españoles, cataláns españoles. Bueno, cataláns españoles es neste momento pois unha parte, a mellor a mitad de dos cataláns, non todos, non? Pero noutra época pois a maioría igual que no resto de España, cando les falas da súa rexión, da súa nacionalidade histórica e de España. Entón se creou aí un doble, un proceso de nacional doble, de superposto hasta o día de hoxe. Bueno, morreu en 1968, xa dice, e, por tanto, non viviu a democracia. Eu estou convencido, por pouco que leín del, non o coñecín, que estaría moi a gusto coa democracia conquistada na transición e co estado da autonomía. Ele foi moi crítico co estado das autonomías republicanos, pero penso que, como toda a dereita democrática, se adaptaría a transición, a democracia, a España das autonomías, aunque hoxe en día estaría moi alporizado polo que pasa en Cataluña. En fin, de toda maneira, os historiadores sabemos que os procesos de identidade nacional son fenómenos de longa duración, non, de moi longa duración. Máis nada que cante o merlo.